que me pediches falar é presentar a guía, unha guía que, como é en España, presentamos o ano pasado, guía de estilo sobre aporofobia e discurso de odio, e o tema é comunicar sin discriminar. Bueno, realmente esta guía vai ser un MacGuffin do que faga, é dicir, porque realmente vou a falar de todo, de como chegamos a esta guía, e a guía voulle dedicar os 2 minutos finais, é dicir, porque a tedes os enlaces, unha compañera miña vai estar poñendo no chat algúns dos enlaces principais dos que me vaya referindo para que os teñades, pero non, bueno, me parecía máis importante falar de como chegamos á necesidade de facer esta guía e como fomos traballando nestes anos. Decía que a última vez que interviñen foi aí 5 ou 6 anos, 2016. A ver, e unha parte importante que nos decatamos a hora de falar de comunicar sen discriminar, de loitar contra a porofobia, é tamén facer memoria dos avances, facer memoria do que se leva traballando, do que se leva conseguido. E este seminario e este congreso que xa leva, creo que é a 12ª edición na que estades, bueno, pois é un exemplo desto. É dicir, no 2016, cando falamos por primeira vez, tuvemos ocasión de plantexarnos que facer, que medidas en persoas sin fogar, empezar a plantexar, só había o plan nacional, o plan teórico nacional de persoas sin fogar, pero dende aquela, pois temos asistido a verdade que bastantes boas noticias, non para solucionar o problema, pero desde logo moitas máis das que había entón. Dende o estudo e o plan de persoas sin fogar da Xunta de Galicia, que gran parte das propostas que había surdiron destes encontros e do que traballamos, o estudio de xénero de persoas sin fogar, conseguirse introducir temáticas que naquele momento só eran a nivel teórico, como saúde mental e persoas sin fogar, como Housing Fair, Housing Led, bueno, todas as iniciativas basadas en enfoque de defensa de dereitos, nos permitiu empezar a traballar un tema tabú na acción social que é traballar no tema da exclusión residencial e a vivenda, porque, como dixo un ponente hai anos, non hai problema máis claro de resolver que aquel que ten a súa solución no nombre. Persoas sin fogar, pois claramente fogar. Bueno, pois empezar a estar este nivel de comunicación, de simplificar a comunicación e facela basada en dereitos. Conseguimos coñecer e empezar a partir de iniciativas que son prioritarias a la hora de falar de comunicar sin discriminar e cando falemos de discurso alternativo. Pois para discurso alternativo de Radioactiva e o programa de Padres Rubinos, donde as persoas falan por si mesmas. E nos deron unha lección de como utilizar a radio, como seguirla utilizando, como poñer as persoas que falen por si mesmas e deixar de ser desde as entidades portavoces para ser simplemente altofalantes, altavoces. Unha das teimas en APN, en todo movimento APN. É dicir que, bueno, me apetece comentalo tamén antes de empezar como xeito tamén de agradecimento e de recoñecer que a palabra constancia, que é imprescindible para loitar contra a porofobia, constancia, non campañas puntuais, sino un traballo continuado, día a día, semana a semana, ano a ano, dende o eido profesional, dende o eido do voluntariado, bueno, pois é unha das claves, vale? Por tanto, dende ese recoñecemento inicial, é como bueno, querría plantexar esta ponencia na que, como os digo, chegar a guía de estilo vai ser chegar nos 2 últimos minutos finais comentar. Me apetece un pouco chegar e comentarvos nestes 20-25 minutos. Lorena, porfa, cando queden 5 minutos, por si ves que me estou enrollando, avisan porque non ves o tempo ahora aquí, entonces ves que me das un aviso, vale? Que non me gusta, non soporto pasarme do tempo, unha falta de respeto, me parece. Entón, bueno, xa me ides avisando, vale? Bueno, pois presentarvos primeiro como chegamos a esta guía. Primeiro, bueno, quenes somos. Alégrame moito saber, preguntaba a Lorena, que tipo de persoas, aparte das que estades traballando en entidades, pois que hai alumnado de traballo social e, en especial, que hai alumnado, por exemplo, de integración social. Somos no grupo de Mocidade Transforma e además, aquí no Encontro de Madrid, estou vendo a Xusta enfrente, a coordinadora do Encontro de Mocidade Transforma, e ver que conseguimos que participen profesionais, futuras profesionais do eido, por exemplo, da integración social, e que temos máis profesionais e persoas comprometidas nesta loita, bueno, pois nos alegra especialmente, non? Porque a misión de APN, o que traballamos é, pois somos unha rede de entidades do terceiro sector social que basan o seu traballo no enfoque de dereitos, en conseguir a participación das persoas e defender os seus intereses. Por tanto, bueno, pois en Galicia pois temos ahora neste momento 31 entidades de todo tipo de eidos de acción social traballando, pero que nos une esa idea de causa común. E entre esas causas común está o de traballar con temas de pobreza e exclusión social e de loita contra a porofobia.
Como chegamos desde este consenso onde nunha rede é importante e é trascendental chegar a consensos sobre eidos de actuación compartidos e sobre causas compartidas? Como chegamos a esta importancia de traballar a porofobia e a loita contra o discurso do odio, a porofobia como eido transversal, pero o tema de discurso do odio de calquera tipo de colectivos, bueno, pues, é unha das ámbitos de actuación tanto de APA en España como das nosas APA autonómicas e de gran número de entidades. Chegamos por un primeiro, antes de nada, lo poño aquí, abusando un pouco de botarlle un pouco de cara, porque senón sempre me olvido de recomendar que se tedes interese vos suscribades ao boletín en rede social, que un boletín que cada 15 días intentamos recorrer todas as noticias que temos sobre loita contra a pobreza e exclusión social en Galicia e que, bueno, nos está dando bastante bo resultado cos case 1000 suscriptores que temos. Como chegamos a eso? Chegamos a eso primeiro por unha constatación do que son as cifras de pobreza. É dicir, cada ano presentamos, en base a datos oficiais, un estudio de pobreza e vamos comprobando ano a ano que as persoas en pobreza son as primeiras en enterarse das crisis económicas, pero son as últimas en salir dela. A crise de 2008 non foi unha excepción en Galicia nin en España e na crisis do COVID estamos vendo exactamente o mesmo. Estamos vendo que isto que tedes aquí é a tasa nacional, unha de cada 4 persoas está en risco de pobreza relativa e en Galicia, en que estábamos normalmente mellor, estamos nos aproximando a esas cifras. E como vedes aquí, a pobreza non a trouxa a crisis, sino que en comparacións extremas e apuntantes cando hai tasas de aumento na crisis económica, 2012 a 2014, e como veremos, ainda non nos reflicten as cifras estadísticas, pero como veremos o aumento brutal que estamos detectando en todas as entidades e que estades detectando, que estades vendo do número de persoas en situación de pobreza. Pero a crisis en sí non a trouxo, a pobreza, perdón, non a trouxo a crisis, ven de antes. Ven un fenómeno estructural en España. Si vedes as variacións, nunca baixou a crisis no mellor ano que estábamos do 21%. Unha de cada 5 persoas. Vale? Por tanto, primeiro desa constatación, a pobreza se cronifica e está cronificada. Pero logo despois un feito que estamos vendo especialmente destes últimos anos, antes da pandemia, é que especialmente a crisis, especialmente a pobreza, se está cebando cas persoas en pobreza severa. É dicir, aquelas persoas que perciben, no caso dunha vivenda, dunha unidade, dunha sola persona, menos de 500 euros ao mes, ou de menos de 1050 euros ao mes cando son dous adultos e dúas persoas. Pois iso, vedes aquí, bueno, a tasa en España estamos no 9,2% e en Galicia crecendo hacia 7,9%, hacia 8%. Casi en Galicia 200.000 persoas que están nesta situación e 4.300.000 en España. Isto é significativo. É dicir, as medidas que se intentan facer de loita contra a pobreza severa non funcionan, non permiten, como moito permiten, é o que estamos vendo nesta crisis, pois salir un pouquiño da pobreza severa, pero nunca sin chegar a salir de pobreza relativa. Con o cual, ao mínimo, reducción orzamentaria, a mínima situación de crisis, bueno, pois vai a aumentar. É dicir, que vemos que a pobreza severa non só non disminuye, sino que aumenta, e aumentaba incluso nos anos anteriores á pandemia. Ahora a situación está descomprobando, antes comentábamos, escoitaba un momento o responsable de Padre Rubinos dicindo como que o albergue estaba ocupado permanentemente ou tiñan problemas. É dicir, eso está notando con que ese aumento perxudica. E perxudica especificamente a nenos, nenas, mozos e mozas, especialmente mozos e mozas menores de 18, entre 18 e 25 anos, e sempre en todos os casos perxudica con maior intensidade as mulleres. Co cal, bueno, pues temos un marco de que a pobreza xa non é unha excepción, sino que empeza a ser a norma, se cronifica, e detrás está un componente que é especialmente acaído traelo aquí, a vivenda. Si hai unha reclamación nos nosos encontros de participación e de todo tipo das persoas en pobreza, a pouco que asuntes e comenten a súa necesidade é que a vivenda é o primeiro. E a vivenda é o primeiro, o incremento de precios de vivenda é tal, e o volumen en España e en Galicia é tal, bueno, que ao final detectamos xa na última enquisa de condicións de vida como, de facto, moitas familias e moitas persoas teñen que elegir ou pagar hipoteca ou pagar o alugueiro social en condicións moitas veces infame, ou ter un comida de calidade, ou poder manter a súa vivenda a unha temperatura aceitada, ou poder asumir gastos imprevistos. É dicir, está provocando este aumento de pobreza severa e esta cronificación, bueno, pois que aumente esta situación e que haxa que escoller entre loitar contra a pobreza, pagar a vivenda ou pagar outro tipo de gastos.
Isto vai unido, e con isto entramos en materia, nos gusta falar cada vez máis de APN non só de pobreza, sino tamén de riqueza. Porque o que houve nos últimos anos, e sigue habendo en España, é un aumento brutal, é a segunda país por detrás de Rumanía onde máis aumentou a desigualdade de rendas entre 2008 e 2014. Este é un gráfico que vedes, bueno, pues simplemente explica por tramos de renta. Na parte izquierda son as persoas que perciben os menores tramos de ingresos, por tanto, son as persoas que están en pobreza severa ou pobreza relativa, e no lado dereito te desas persoas que máis ingresos perciben, que máis renda perciben. Bueno, pois isto é o que variaron os seus salarios entre 2008 e 2014. Esta é unha información de Oxfam Intermón basada en datos oficiais. Bueno, pois vedes algo que le vamos constatando, efectivamente, que máis perdeu foron as persoas máis pobres. 27,8% se reduciron os salarios e os ingresos das persoas máis pobres, persoas en pobreza severa. Ademais, é unha constatación de datos que non só é do Instituto Nacional de Estadística, é unha constatación a partir de datos de Facenda, a partir de datos de declaracións da renda. É dicir, bueno, hai multitude de estudios de todo tipo e de información que avala estes datos. Con moita maior diferencia, a crisis económica apareceron as persoas con menor nivel de pobreza. Se iso lle unimos, pois que, como vos decía antes, unha gran parte destas persoas son as persoas mozas e mozos, por lo tanto, con acceso tamén a algo que mides ver sacar moito e ao final este medio de comunicación que todas e todos tedes nos vosos bolsillos, se unimos este cabreo e esta rotura do contrato social, do Estado social, co cal este compromiso que hai sempre que sacar a relucir esta idea de que todos cuidamos de todos e que cando unha persona sufre ou está en partido que nos di o Estado Social de Dereito, este contrato social é que temos que cuidalos un de outros. E isto explica, este gráfico me encanta poñelo, o pasar unha vez de datos de persoas de Cáritas e de Fome da Fundación Foesa, que significa basicamente cal sería a pobreza que existiría en España de non existir as transferencias sociais, de non existir as pensións, de non existir as rentas mínimas. Bueno, pois, se ahora temos que as persoas, por exemplo, de maiores de 64 anos, hai un 11% en situación de pobreza relativa, un 3% en pobreza severa, se non existiran as pensións, estaríamos hablando dunha taxa do 73% da pobreza severa ou do 82% de pobreza relativa. Unha de cada 8 persoas maiores de 65 anos estarían na pobreza se non houbera pensións ou transferencias sociais. Vale? Isto é o que detectamos con estes datos, con aumento de desigualdad, con aumento deste discurso en contra desta idea de Estado social ou comunidade. E aí chegamos a esta idea ideolóxica que está detrás deste discurso, este aumento brutal da desigualdade e este cambio político, de ideoloxía política. Esta é unha frase que tivemos no encontro dunha asamblea de APN en España, xa no 2013, pero que a mí me parece extraordinariamente importante recuperala porque é o que está ocurrindo e o que leva ocurrindo nos últimos 30 anos. Se responsabiliza al individuo de su situación en una sociedad en la que las estructuras generadoras de desigualdad y exclusión quedan absueltas de responsabilidad. Es decir, o discurso político é, basicamente, durante estes anos, é búsquense a vida. Se vostede ten que dormir na rúa, se vostede está sin fogar, ter traballado, ter espabilado, terse buscado, ter feito o que tiña que facer o que fixemos toda a xente de ben que leva traballando e salida. Se non o fixo, é cuestión súa. Por lo tanto, búsquese e, se non, ajo e agua. Este discurso de individualismo, de chantaxe emocional, o levamos vivindo todos, pero levan vivindo especialmente as persoas máis vulnerables, as persoas en pobreza ou exclusión social. Sin distinción neste caso de categorías, porque unha das características que levamos observado a partir deste, e perdón por la expresión, pero é unha expresión dita en Cámara Parlamentaria, el que se jodan, pero describe unha realidade. Esta idea empeza, xa dende hai anos, a intentar culpabilizar as persoas da súa pobreza, a buscar o enfrentamento entre persoas en pobreza, entre persoas desempleadas, se estás desempleado é señal de que non estudiaches, non te formaches, desde logo que estamos vendo, por desgracia, entre migrantes, entre
os que nos veñen a quitar os postos de traballo ou non, as persoas con discapacidade que están teñen máis ingresos as súas familias e que non e que, por tanto, están sobrefinanciadas, jubiladas que, ao final, están tendo unhas pensións extraordinarias. Non se libra ninguén este enfrentamento entre persoas e colectivos e esta culpabilización das mesmas. Destes vimbios veñen logo, máis adiante, as ideas destes vimbios de, bueno, pues a frase dun político en Parlamento en Zaragoza, en Aragón, convierto a los muertos por dependencia en que morren sin percibir a dependencia, os convirte en euros, bueno, frases de todo tipo, pero están continuamente e as persoas en pobreza e exclusión o levan escoitando. Vale, co cal, de aí chegamos a unha idea que é a da porofobia. Podía poñervos o vídeo de, xa coñecedes, da Adela Cortina, pero simplemente vos recomendo que, como tedes aí o móvil, que vayades ao buscador de Google e empecedes a escribir "Los pobres son". E a partir de aí, igual ahora en Coruña non aparece, pero acabo de miralo en Madrid e desentender perfectamente o buscador e o motor de Google cando tecleades "Los pobres son", o que implica a palabra porofobia. En todo este fenómeno de culpabilización de xeito transversal hai esta idea de culpabilizar as persoas pola súa pobreza, vale? Que é o significado da palabra aporofobia, con lo cual, bueno, de aí surdiu esta idea de campaña en AP en España, de traballar este tema da aporofobia. Surdiu unha porque viñamos detectando, pero sobre todo detectamos nun encontro de participación. Nós cada ano facemos un encontro de participación de persoas en pobreza e un ano nos pediron traballar este tema. Xa foi hai 4 ou 5 anos. E o que descubrimos que nos contaran que escoitaban todos os días. Que escoitaban, que frases ferintes, que estaban cando iban a servicios sociais, cando na rúa, que escoitaban. E aí tuvemos un antes e un despois de ver, bueno, frases e expresións, unha nas que non se libra ninguén, e isto é importante, a idea de causa común, é dicir, non é... Todos reciben, todo hai presuicios e estereotipos, todos afectan, dende refuxiados, dos gitanos son vagos, ladrones e traficantes, e as mulleres víctimas de violencia machista, pois algo farían. Todos, calquera colectivo e calquera tramo de idade, teñen presuicios, pero en todos eles hai o factor transversal de que cando están na pobreza, o presuicio aumenta e o estereotipo aumenta. Vale? Co cal, bueno, a partir de aí é cando decidimos, sobre todo, empezar a traballar, definir, como facemos na guía, que son cada un destes conceptos, que son un estereotipo, que é un estereotipo, un presuicio, bueno, cales son os tipos de presuicios máis utilizados, como van crecendo estes presuicios e como se chaman, bueno, pois traballalo por aí. Nos encontramos ahora, cando empezamos a facer esta campaña, este encontro, había algo, non existía, pero que é un variable que é imprescindible citada. Neste momento, o odio é políticamente rentable. E a veces isto parece que non o hai, é como un elefante na habitación, de que non o citamos, pero está aí. E nas entidades non lucrativas é importante facelo. É dicir, temos, agora que estou aquí en Madrid e veso anuncios políticos do máis obsceno posible, o odio é políticamente rentable. Odiar consigue votos. Co cal, non nos chegan as nosas estrategias típicas nas entidades de sensibilización, de traballo, non, hai que estar nunha batalla moito máis ampla porque temos enemigos que, ao final, consiguen fondos, traballan e é interesado para conseguir o poder. Vale? Con medidas de comunicación perfectamente estudiadas e perfectamente definidas para asegurar colocar ideas falsas na cabeza. Por exemplo, ahora non nos dá tempo de facer unha dinámica, pero sempre, todas picaríades, si vos, con distancia desto de cando Vox, por exemplo, na campaña electoral andaluza, pois falou de que había que expulsar a 52.000 inmigrantes ilegais. Ninguén sabe cantos inmigrantes hai, desde logo non son ilegais, como moitos son irregulares, pero a cifra 52.000 e a idea de avalancha, pois aprendeu e significoulle moitos votos. É dicir, teñen técnicas innovadoras de comunicación para sembrar o odio. Co cal, bueno, pois entramos na idea de crecimento do odio, este texto de Patria, dun libro que vos recomendo ler, porque eu creo que hai moitos apartados nos que vemos eso representado e vemos representados como está aumentando a situación de como crece o odio e como se mira para outro lado, cando hai, bueno, eu penso moi reflectido nesta situación. E con dous agravantes que creo importante e máis neste foro citar. Dous agravantes para esta idea de culpabilización. Recordemos, as persoas son culpables da súa pobreza. Como as persoas son culpables da súa pobreza, hai dous factores que hai que ter en conta, que se deriva. Unha é
o asistencialismo, por lo tanto, decir, medidas, e isto, por eso vos fixen ao principio este agradecemento a estas jornadas, a que levedes 12 anos, e a plantexar temas basados en dereitos na atención, por exemplo, de persoas sin fogar, e romper ca idea de asistencialismo, de que, como eres culpable, como moito, non deixamos que morras e te damos de comer con alimentos, no. Dar alimentos e asistencialismo, se é un medio, ten perfectamente sentido e é obligado en situacións extremas como as que estamos vivindo. Pero se se convirte nun fin en sí mismo, é cómplice deste aporofobia e deste traballar contra as causas. O asistencialismo e a beneficencia comunicativamente son imbatibles e levamos as de perder aquelas entidades como as que estades aquí que traballamos e traballades con enfoque de dereitos, pero, bueno, é onde temos tamén que aprendizase de facer como mostrar como se defenden os dereitos e como se loita contra a pobreza. E aí, bueno, pues vamos conseguindo algunha mellora. A mellor político, pues, por exemplo, a tarxeta básica resume que foi unha incidencia de APN, bueno, pues consigue resumir en sustituir todo un proceso de colas de alimentos por dar unha tarxeta para e que poida calquera persona mercar no comercio como calquera de nós. E en 3 días que se facilite esa tarxeta. Non é a solución, pero como tema de avance, bueno, pois sí que demostra e ver, nos encanta especialmente como cando a Xunta de Galicia vendeu esta iniciativa, fala dunha das claves de recuperar a dignidade que respeta a dignidade das persoas. É extraordinariamente importante que donde os eidos públicos, bueno, pois falen tamén deste mensaxe. Vos deixo solo para comentar, decir, porque este sería, pero este artigo para que olades, porque a nós nos sorprendeu moito en Santiago de Compostela en concreto, as persoas que están traballando nos últimos anos, as heroínas de Cruz Vermella e de FEAFES, de Saúde Mental FEAFES Galicia, que estaban traballando por tema de persoas sin fogar, sorprendeu moito unha reacción psicolóxica, unha reacción de rexeitamento total en moitas persoas, incluso cargos públicos, de rexeitamento a que houbera calquera oportunidade que a persona sin fogar saíra da súa situación. Había como unha necesidade, como unha adicción a que, bueno, que eu necesito, perdona, vos lo vou poñer gráficamente en palabras coloquiais, é dicir, mi vida non tiene sentido, estou tan mal que o único senso que teño de sentirme recoñecido, de sentir que non me hundo definitivamente é axudar a esta persona que está aí tirada dormindo, tal. Se esta persona sale da pobreza, sale de vivir en fogar e empeza a ter o seu dereito, que vai ser de min? Este factor, pedinlle a unha psiquiatra que estuvo no tema, ¿no?, que o escribira e me fala deste artigo que eu creo que daría para provocarvos, desde logo, esta idea de narcisismo solidario, de que adicción á pobreza, e que me lo planteo incluso como tema en algún momento para a xornada do ano seguinte, ou traballalo, porque eu creo que é importante afrontalo, ¿no?, esta resistencia á sentencia ao cambio. Só lo cito e o artigo vos lo recomendo e para outro momento no diálogo podemos falalo. E hai outro factor que xa coñecedes que está xunto ao asistencialismo que agrava a culpabilización e a aporofobia, que é basicamente a burocratización extrema. En palabras das persoas en pobreza, unha palabra que non utilizamos tanto como é a pena a título oficial, pero que é a que utilizan cada vez máis nos encontros de participación, que é de violencia administrativa. E que este libro, os que ainda non o leades, se explica en 80 páxinas pequenas e lee dun tirón a historia dunha muller sin fogar que intenta axudar a escritora, Sara Mesa, como parece que hai tantas medidas a loita contra a pobreza, pois acompaña no seu periplo polos servicios burocráticos, administrativos e todo o viacrucis que ten que padecer estas persoas. É dicir, esta burocratización, que como vedes é unha das demandas dos encontros de participación, bueno, onde se fai, tal, bueno, das demandas que fan as persoas, bueno, pois é unha das claves. Por lo tanto, este é un marco. Como loitamos contra ele e como empezar? Porque isto, tras o shock inicial do muro das mentiras que vos decía e desta idea, é dicir, nos levamos un par de anos de reacción, é dicir, o enemigo é tremendo, está entrando, o notamos en todas as entidades, o notamos en todos os discursos, pero a partir de aí empezamos a reaccionar, ¿no? E empezamos a reaccionar de varios xeitos, e aquí vos vou ir no tempo que me quede, no tempo porque aquí, a partir de aquí, todos son boas noticias, vale? O sea que xa, bueno, que é donde estamos neste momento e donde creo que tamén temos que buscar razóns para optimismo. No, a primeira norma é
as persoas, e por eso, e isto é herencia da Radioactiva e de velo tal, que nunca me cansarei de agradecelo a título personal e como organización de descubrir iniciativas como esta. É dicir, o primeiro é que as persoas falen por sí mesmas e que a mínima salen reclamando dereitos, salgan podendo declamar o seu voto, é dicir, que falen, inda que a veces as súas demandas non nos gusten ou non as vexamos factibles. Pero de eso tamén trata o diálogo e en recoñecer a persona de igual a igual. Por lo tanto, para decirlle tal ou para discutirlle o contrario. Pero é importante que sagan decir esta idea, que se pongan nuestras palabras, nuestra piel sin empatía, ni la participación política en la gobernanza son posibles. Bueno, como din estas participantes nunha das nosas entidades, en Juan Soñador. A partir de aí, bueno, pues todo isto que imos ver o intentamos plasmar na guía, pois desde definición de conceptos, o que acabamos de falar, do que é a aporofobia, que é a tema de estereotipo positivo, estereotipo negativo, que ferramentas hai para elevar o discurso do odio, bueno, pero a partir de aí empezamos a traballar, por exemplo, aspectos como, bueno, que estamos facendo xa, que iniciativas levamos feito? Pois este é o código de conducta que se dotaron todas as entidades membros de APN Galicia e requisito número 1 para poder entrar na rede para afrontar a comunicación, como se plantea basada dentro do enfoque de dereitos, polo tanto, prohibición de usar calquera tipo de imaxen que incite a mágoa, que incite a ver en diferente estrato, a ver a nivel inferior a persona vulnerable, bueno, pois o código de conducta que hai. Nesta é unha elevación no plan de persoas sin fogar da Xunta de Galicia. Unha das ideas que había era facer unha guía específica de sinfogarismo. Como está algo difícil de encontrar, pola estou poñendo aquí para que o enlace para que a poidades ter, unha específica de falar sobre persoas sin fogar, que está realmente ben, está moi ben realizada. Intentamos falar, porque despois tiñamos moitas guías de todo tipo, de como falar de persoas con discapacidade, de como persoas sin fogar, de persoas con adiccións, ao final intentamos xuntalas, pois isto, nunha mini chuleta, dende a autocrítica, e isto é importante, decir, a guía é comunicar sin discriminar, pero o primeiro requisito é para nós. Non queremos para nada transmitir xornalistas do mundo así é como tedes que falar. Non. Primeiro é autocrítica, porque os primeiros que a veces non utilizamos estas palabras ou non intentamos utilizar un linguaxe máis correcto e respetuoso somos nós. Por lo tanto, desde esa autocrítica e esa reflexión é como intentamos compartila co resto de profesionais de xornalistas. Nos distinguimos moito, e o noso grupo de comunicación distingue moito entre medios de comunicación e xornalistas concretos, como unha rede. Nos sempre dicimos que somos unha rede de curritas, sobre todo, e curritos. E aí nos entendemos. Entre curritas e curritos se cambian moitas cousas. Como decía Shakespeare, la hierba crece de noche. Pois o que nos dá alegría e conseguir ilusión é ver xente que todos os días traballa. E nos medios de comunicación hai moitos xornalistas que o fan. Por lo tanto, bueno, pois intentar ter nesta chuleta, pois ver para todos que nos sirve e ter nun único documento como utilizar. A partir de aí, que elementos tamén utilizamos? Pois unha primeira, que para min sería unha conclusión que notamos cando empezábamos a dar seminarios, falar que moi pouca xente se dá conta, pero que atraemos en primeiro lugar. O primeiro requisito para comunicar sen discriminar é darse conta, vos, todas e cada unha das que estades aí, que todas temos un medio de comunicación na man. Non é un móvil, é un medio de comunicación. Por lo tanto, neste medio de comunicación, tedes política de comunicación, tedes política de estilo, como teñen outros medios de comunicación. Que publicades e que non? Como respondedes en WhatsApp cando alguén da vosa pandilla ou da vosa familia ten un discurso de odio? Deixades pasar? Pasades ou non? Contestades? En que tono contestades? Como facedes? É dicir, facerse esas preguntas nun entorno de crecente polarización política e de odio é imprescindible primeiro para cada un de nós. E como reaccionamos? E como xestionamos a incoherencia? De cuestionar a veces, outras veces non queremos meternos en lío, porque, ao final, a primeira sempre decisión está esta. En cada un de vós e de nós, como reaccionamos co medio de comunicación que temos ca man. E aí podría haber experiencias de todo tipo. O meu blog que teño na Voz de Galicia foi un antes e un despois. Conseguir o impacto hasta unha persona a título particular en redes, con discursos positivos ou con ideas, o impacto que pode ter ao seu nivel. Acaban de falar os compañeros, ou van falar agora os compañeros dos ninguéns,
pois vedes, por exemplo, a mí me encanta seguilos en redes sociais, no Facebook, en Twitter, bueno, por a calidade da súa información, dendo coñecemento de terreno, como a construen e crean demandas a partir de aí políticas, algunhas estamos de acordo, outras non, pero como información, como xenerar información de valor, contido, respetuosa, bueno, pois é importante, pero surde desta primeira decisión. E isto sí que de ter unha conclusión que deixarvos, si sería, igual non é necesaria unha perogrullada, pero comprobamos que moita xente se sorprende cando di non, tes un medio de comunicación, tienes La Voz de Galicia, ti aquí, ti decides que publicar e que non. E casos vos podo contar infinidade de éxitos en positivo de facelo. A partir de aí, na guía, e no traballo intentamos separar dúas ideas de loita contra o discurso do odio. A máis habitual e a que empezamos a traballar contra ela é o que se chama contradiscurso. É dicir, o discurso de odio son esta idea que tedes aquí, a que tedes a imaxe da esquerda. Los inmigrantes non vienen a delinquir. Pois temos un mensaxe partido da violencia, el odio e a xenofobia, como me gusta chamar a min en redes sociales, para non utilizar esa palabra que o define. Temos o último frase, expresión de odio, decir, o normal é decir, es mentira, contradiscurso e decir isto. Las inmigrantes non vienen a delinquir. Pero a imaxe que se nos queda a maioría da xente é esta, a que vedes aquí. Pois un montón de personas aliñadas, imaxe negativa, perjudicial, e o mesmo podíamos ver con personas sin fogar. É dicir, esta é a primeira e como reaccionamos normalmente. É mentira. Pero estamos cada vez pasando a idea de discurso alternativo. A imaxe da dereita di unha cousa totalmente distinta. Primeiro no lema, todas as persoas somos migrantes, e despois a imaxe que tamén vemos diariamente nas entidades. E pensade ahora en persoas sin fogar. Bueno, toda a idea de contradiscurso que e as ideas positivas nun taller que fixemos en Ferrol con persoas de entidades de servicios sociais e de ONGs, fixemos un traballo, mencionado que vos digo, paradevos 3 minutos a escribir nun papel a último aprendizaxe, vos, como profesionais, estudiantes, que tuveches de persoas sin fogar. Que aprendíchedes? A título personal, que aprendíchedes ou que sensacións positivas tuvechedes con algunha persona sin fogar ou situación en pobreza. Anotádeas. E logo poñedeas en común. No café, se non tuveches ou cando paremos, poñedes en común e comentade, porque veredes que todas as que estades aquí, todos os que estamos aquí, temos diariamente iniciativas, ideas positivas, de experiencias positivas de xente que traballa, que colabora, que é solidaria, que a pesar da burocracia extrema sigue para adiante, que a pesar dos insultos acompaña a compañeira, ao compañeiro e traballa, tedes todas, estou seguro que as que estades aquí, e se non facedo exercicio. Eu a veces o teño que facer por temas psicolóxicos, sobre todo na pandemia. Pararme. E eu empecé a facer para un acto, además, non era radioactiva, pero era tamén en Coac FM, de noticias positivas. Pois nun día me anotei nunha libreta, empecé a anotar noticias positivas que tiña no meu traballo. Eu teño traballo nunha rede de entidades, polo tanto, teño certas facilidade para obter noticias, pero non as anotara. Pois nun solo día tuve 30 noticias positivas, de detalles de persoas que vos estou contando en positivo. Anotalas e difundilas. Vamos a contar todas esas historias en positivo que rompen presuicios, pero dende o recoñecemento das persoas, porque gran parte do odio funciona cando se construyen colectivos, cando se fala odio a colectivos. Cando o colectivo Persoas sin fogar se convirte en Pedro, en Manuel, en Dolores, en Lola, contando a súa historia, contando as 4, 5, 6 experiencias traumáticas que tuveron ao mesmo tempo e que lles chegou, en moitos casos, para chegar á situación de sinfogarismo, que isto aprendín neste seminario, cambia moitísimo cando empezamos a vernos as persoas e non persoas con colectivos. É dicir, o odio non se difumina, pero, dende logo, redúcese esencialmente. E aí tedes esta ferramenta e esta arma fundamental de traballo, de que tedes casos positivos e coñecedes noticias positivas todos os días. Eso é discurso alternativo. Vamos a salir co positivo, co que sabemos. A partir de aí, xogando cos dous temas na guía, bueno, pues falamos de iniciativas de contradiscurso. Bueno, pues en Info este dunha ONG, de Ecos do Sur, e dun programa que se chama Ciberrespect, que xa é un modelo, a máis ahora están facendo un curso por WhatsApp. Entón, podría decirvos a charla, porque me están mandando WhatsApps un cada día, tipos de odio, estudio, señal de como loitar contra o tema. Esta iniciativa antes non existía, por tanto, se istrades @Ciberrespect, iniciativa de Coruña, traballando con enfoque, traballo de traballar con estas ideas donde é falso e donde non.
Ideas cando hai para desmentir noticias falsas, pois noticias como maldito bulo, maldita.es, bueno, pois tedes aquí cando é noticias que son que nos intentan colar, pois intentar ver cando é, e tedes, por exemplo, en maldito unha extensión para Chrome, creo que existe para o vosso ordenador, unha extensión que podedes instalar, entonces xa vos avisa automáticamente, se hai medios, non son medios de comunicación, son webs especializadas en facer información que escandalice, que xenere emocións, porque o odio se xenera a través da emoción, principalmente, por lo tanto, que invita a facer likes, invita a difundir, a seguir, a compartir, sin mirar, sin preguntar. Por eso vos digo dos vosso código de estilo. Contrastáis las fuentes da información que vos chega. Pois igual que o xornalista de La Voz, ou del Correo, de La Opinión, ou de Faro de Vigo. Contrastar. Pois isto te axuda en ferramentas como esta. Pois se esta web, neste caso, Mediterráneo Digital, que é unha das espantosas, das cousas espantosas de difundión do odio no seu propio interés, pois hai noticias que te avisa, bueno, pois cando están difundidas e cantas son mentira e cantas non o son. Se pode facer, por exemplo, ante medios de comunicación ou publicidade, pois se pode facer contraataque de guerrilla, é dicir, pois esta noticia sobre este reportaxe que sacaron na Razón, 11 cosas que hacen para ser pobre, pois podes confundir inmediatamente e lanzar en redes, pois calema, aporofobia, clasismo, é dicir, xogar co Canva, isto é algo que as traballadoras sociais, e espero que as integradoras sociais, que ainda non descubrichedes o Canva, na miña experiencia profesional, cando descubrides o Canva, non sei que efecto ten o Canva, nas estudiantes ou profesionais do traballo social e integración social que vos fascina e que salen auténticas maravillas de diseño con fotografías de mensaxes, vamos, maravilloso para difundir en redes, bueno, pues se pode utilizar isto. Hai medidas de entidades, de vídeos para traballar stop rumores, como é outra iniciativa tamén de traballar contra ideas de discurso de odio e mentiras difundidas en redes sociais. Esta sempre me interesa poñela, porque, inda que non sean persoas sin fogar, non é o noso colectivo, pero, como vos digo, o odio e a aporofobia trascende a calquera tipo de colectivo. Por lo tanto, a loita contra a aporofobia e o discurso do odio, ou estamos todas, é algo que odiamos en a pena esta idea de que as persoas con discapacidade, as ONGs que traballan con persoas de pobreza, pois solo cas súas e para os demás que arreen. Para os que están con nenos, nenas en infancia, pois tamén montamos unha e non nos preocupamos do resto. Esta idea de colectivo, de traballar, é absolutamente perjudicial para loitar contra o discurso do odio. Por lo tanto, bueno, pois é unha das ideas. Este se refire pois, a un comentario dun famoso escritor de éxito galego, non direi quen, pero que se lle ocurriu poñer nas súas redes sociais este discurso sobre as persoas con discapacidade. Non me interesa que o leades tal, me interesa sobre todo que tedes a dereita, como nunha asignatura de comunicación solidaria que existe na Facultade de Publicidade de Pontevedra, bueno, pois teñen unha asignatura e se dedicaron pois, a facer infografías para combatir este discurso. Vale? Por lo tanto, bueno, pois ten tamén esta idea de inmediatez de como aproveitar unha mentira para dar idea en positivo. Vale? Xosé, Como digo, 5 minutiños máis, porque sí, porque así te damos tempo para as preguntas, vale? Vale, perfecto, Gracias. sí. A seguinte, xa falando de discurso alternativo, pois o de sempre, dicir, o que empezamos sempre ser altofalantes e non voceiras das persoas en pobreza, que falen por sí mesmas. Por lo tanto, e cando falan por sí mesmas as persoas en pobreza, incluída persoas sin fogar, a complexidade das propostas, a calidade das propostas non lle ten nada que envesar as que podemos facer as persoas que nos dedicamos, vos dedicades a este tema profesionalmente, nada que envesar. Estas son as propostas do eido de participación política que fixemos sobre todo con persoas sin fogar no último encontro estatal de participación presencial, no último encontro que fixemos. Bueno, pois esta non lle teñen nada que envidiar, porque se algo son as persoas sin fogar, son expertas na situación da problemática das persoas sin fogar, son as maiores expertas na súa problemática, por vivencia e por coñecemento, e logo son unhas máquinas de facer tweets, de comunicalo. É moi distinto para falar de asistencialismo o que estiven eu, como expresei eu, como falei, que como me dixeron a min, pois unha persona de unha entidade de Murcia, la Huertecica, pois dicíndono a min e a entidades, a responsables de entidades sociais, algunhas asistencialistas, o día que eu
conseguín salir da rúa e poder salir do Sinfogar e de traballar foi cando encontrei un ONG como la Huertecica que empezou a tratarme como unha persona e non como un zombi. E ese é un dos lemas dos nosos encontros de participación das persoas sin fogar. Trátennos como personas, non como zombis simplemente que hai que alimentar ou hai que ter pero cos que non contamos, como personas. Pois esa é unha das súas demandas. Por lo tanto, a partir de aí, pois as propostas surden. A veces nos parecen menos ambiciosas do que nos gustaría. Bueno, pois vale, nos, isto sobre todo para os da renta básica, cando teño debates cos da renta básica, e bueno, pois a renta básica moi bien, o ingreso mínimo vital, pero unha petición era suban o IPREN, porque é un ingreso inmediato para mellorar a súa situación mañán. Bueno, pois ao final, a comunicación hai estilos de comunicar sin discriminar. Esta noticia se merou vaguas en un montón de entidades, de moitas persoas, de ver na primeira páxina dun diario a noticia denuncia, pero despois esta fotografía e con este texto. Miradnos bien, somos gallegos. O nivel de empoderamento, o nivel de autoestima, de fomento que creou noticias como esta en positivo, bueno, pois é unha das referencias tamén de facelo. Conseguir o apoio en discurso alternativo que o faga no Parlamento, tendo a oportunidade de que somos, xunto a Navarra, o único Parlamento e a única comunidade autónoma onde os partidos que defenden a violencia, o odio e a xenofobia non teñen presencia, pois utilizalo, que hai un ambiente institucional favorable para que o Parlamento de Galicia pois faga unha declaración institucional específica contra o odio e a porofobia ás persoas en pobreza e exclusión e se comprometa a tomar medidas que os representantes da cidadanía o fagan e con frases como esta, persoas non son culpables da súa pobreza, non son as nenas e nenos nin as súas nais e pais, ninguén é inútil nin culpable do seu sufrimento. Bueno, con frases como esta ou con texto como este, bueno, pues permite, desde logo, avanzar e difundir tamén en todos os ámbitos. Vale. Estos son uns exemplos, pues vale, pero mulleres sin fogar, pues están encima de realidades que me encanta como traballan, pues cun rap de personas sin fogar que fixeron con difusión. Por lo tanto, sin límites, o de faime visible dunha exposición de fotos de traballar que fixeron que siguen facendo en Cáritas Mondoñedo Ferrol, é dicir, bueno. E por último, unha principal que a mí é unha das que máis me gusta para difundir odio, que é discurso alternativo e comunicar sin discriminar, que non a temos na guía, de momento está en castelán, pero queremos facela en galego, pero que lle faremos un apartadiño breve ao que é como combatir o discurso de odio se combate, moitas veces se combate, con un importante como isto, con discursos tan realistas como este, que por fin ponen o dedo na chaga, é dicir, os calvos somos claramente que nos quedamos cas axudas sociais, o sea que xa podedes empezar a facer campaña contra nós, porque aí sí que hai un problema gordo en España e en Galicia con eles, pois utilizar esta ferramenta do humor é unha das vías para traballalo. Na seguinte edición da guía, pois queremos intentar, por exemplo, na parte de Galicia recoller isto, iniciativas do Plan de Galego de Persoas sin Fogar. Queremos dar información sobre un recurso que quizáis non coñecedes, pero que todos os xulgados das 7 cidades teñen unha oficina de atención ás víctimas de delitos de odio ou víctimas do odio, formadas por un psicólogo ou psicóloga e por un traballador social. Están empezando, arrancando, pero bueno, son unha ferramenta que existe para acompañar e para tratar nun ámbito tan hostil as persoas en xeral en pobreza ou con persoas con prejuicios como é o ámbito judicial, bueno, tratar de engrasar este tema. Por tanto, imos xogar tamén, imos intentar na seguinte edición da guía traballar con isto. Pero, bueno, esta sería máis ou menos así contada, é dicir, como vedes da guía, só farei de referencia a tedes, pero, bueno, o podemos falar ahora si queredes, pero preferín centrarme en isto, como chegamos a guía, e volvo a decirvos o que vos dicen, como empezar ca guía e comunicar sin discriminar implica cada un de nós ver que facemos con este medio de comunicación que temos nas mans. Así que, bueno, ahora sí xa, eso, perdona, non sei se me estendín, non estou mirando o tempo, Lorena deixeino, así que se hai preguntas, deixade. Sí, bueno, as primeiras dúas son felicitacións e agradecementos, vale? Pau Prada di, pareceme fundamental esta presentación poñendo o foco na análise dunha realidade estrutural de desigualdade socioeconómica como punto de partida. E a segunda, tamén unha felicitación, por aquí, alumna Rocío, alumna de Integración Social do CIP
Ángel Casal de Monte Alto, a Coruña, quere dar un agradecemento pola mención ao perfil do integrador e tamén por darles a oportunidade de participar nestas xornadas. Carla, dinos, hola Xosé, poderías mencionar si hai algún medio concreto que estea usando a guía referenciada ou que teña certo coidado salientable ao utilizar as palabras sen estigmatizar, por exemplo, en titulares sobre persoas con vulnerabilidade? Mira, bueno, de integración social, eso xa o dixen, por lo tanto, vos precisamos no sector, precisamos na loita, vamos, non me cansarei de decirlo, que estades aí semiocultas. Si vos queremos, los queremos en todos os ámbitos, traballando, incidindo e facendo política. E no que me pregunta Carla, como medio tal, é dicir, nosa idea, xa presentamos algunhas guías a medios de comunicación, non tanto esta, sino as guías específicas que temos sobre discapacidade, poboación xitana, as guías sectoriais que tiñamos antes e que tratamos de unir aquí. Aí fixemos. Como medio, algunhas sí que as utilizan, pero, como decía antes, eu sobre todo me quedo e nos quedamos con xornalistas. E que con xornalistas que son as que cubren noticias do eido social ou que están especializados, eso si nos consta que teñen, si ya temos enviado e difundido. Queremos facer unha edición desta chuleta, que tedes a que vos dixen non se di tal, cando queremos facer unha edición específica en plan chuleta, para que teñas no escritorio que poidas consultar nun folio rápido, porque ahora con 20 guías que hai, cada unha que teñas que tirar non faz o artigo, non sale o xornal na vida, como teñas que utilizar as guías de... Entonces, si estamos traballando con xornalistas concretas, que as hai excepcionais en Galicia, empezando polos de Economía, un eido que parece que non nos... pero que hai tanto na Voz de Galicia, en el Correo Gallego Santi Ribeiro, en Faro de Vigo, Xulio. Hai un colectivo dende o eido económico, como falaba unha das anteriores preguntas de eido de desigualdade, que dende aí construyen discurso como as que traballan en temas específicos de servicios sociais. Salome Barba no Correo, en Faro de Vigo, na Opinión, está facendo tamén as súas profesionais, sobre todo son mulleres, últimamente, nos últimos varios meses, unhos artigos de excepcional calidade, integrados, e tipo de discursos, si nos consta que están utilizando Praza, os diarios, bueno, con Galicia Confidencial, é dicir, os digitais, tamén nos consta que o están utilizando e que o están facendo. Pero este é un traballo de convencimento, como todo en ciencia política, pico e pala, de ir cada un asuntando, porque non nos ocultamos que un colectivo cunha alta explotación laboral, con baixos salarios e con tal, pois é o do colectivo de medios de comunicación e de xornalistas. É dicir, hai que ir ca empatía sempre por principio. E sempre o facemos. É dicir, a pesar de todo o que teñen que facer, que o fagan encima con criterios, bueno, pois temos que facer este traballo de aprendizaxe compartido ca guía. Genial. José Jesús pregunta, ¿a qué atribuyes que Galicia en alguna gráfica se acerca el comportamiento de España en aumento de pobreza? A ver, unha é, para responder breve, unha é cada vez a economía está máis interrelacionada, cada vez a problemática é máis complexa e é máis afectada. Temos iniciativas específicas aquí, por exemplo, a población maior de 65 anos durante moitos anos é maior superior o porcentaxe de persoas que outras comunidades autónomas. A población maior de 65 anos foi a que menos lle afectou, entre comillas, a crise económica, é dicir, porque mantuveron, non aumentaron as pensións, pero se mantiveron, co cal a gran parte do resto de cidadanía perdeu. Por lo tanto, eso explica unha parte do avance que agora xa non está tan superado, por tanto, eso explica unha parte dese crecemento. E logo tamén hai medidas, sobre todo no aumento de pobreza severa, é dicir, a necesidade de que haxa unha figura, ainda que está tardando bastante máis do que nos gustaría, como o ingreso mínimo vital en arrancar, era unha figura moi necesaria para traballar, porque senón solo con persoas en pobreza severa, solo se traballa con medidas, se non asistencialistas casi. Por lo tanto, pues medidas que arrisga e tal, que ao final pues permiten salir as persoas, como vimos antes do 2018-17, salir da pobreza severa, pero para nada superar o umbral da pobreza relativa, das 750 € mes para un fogar dunha familia. Non, andas sempre no límite, na liña. Non permite estabilizar se non hai un apoio decidido en rentas mínimas, é dicir, en garantía de ingresos, ou ben unha renta mínima, se arrisga o ingreso mínimo vital, ou ben cun emprego. Por lo tanto, bueno, ao final,
pois estámonos acercando, sendo Galicia, aínda así, como o resto de comunidades do norte de España, donde menos porcentaxe de pobreza e exclusión comparativamente cas comunidades do sur, con Andalucía, País Valencià, esos donde máis hai, estando nunha situación mellor. Pero ahora encontramos que cada vez se converse máis, económicamente, se converse máis a problemática. Vale. A seguinte pregunta é de Elizabeth, nos di: bos días, Xosé, cree vostede que a Rede Social de Profesionais de Galicia traballa de maneira conxunta para dar resposta inmediata e efectiva ás persoas que se atopan en situación de guerrúa? En redes sociais de profesionais. Non entendo a que te refires cando falas de rede social de profesionais. Porque non me consta que exista, me dades unha alegría. Ahora decidime que hai unha rede de profesionais en Eu Galicia, entendo que que traballamos será cas a persoas sin rede, fogar e me dades a alegría do día, vamos. entendo que se Decidime que sí, por referirá, favor. entendo que se referirá á rede de entidades, os profesionais que traballan nesa rede de entidades. Se é pola nosa, nosa entidade, nós ao final non temos un grupo de inclusión e nós ao final estamos formados, temos un equipo técnico pequeno e logo con nós traballan pois casi como voluntariado profesionais ou voluntarias das entidades membro. Vale? Por tanto, son as que nos dan e cada vez temos máis frentes abertos, cada vez pois temos desde grupos específicos de ingreso mínimo vital risga, COCAL, de componente transversal, pois temos tamén persoas sin fogar, temos agora, queremos lanzar este ano sí ou sí, unha campaña específica xa sobre vivenda e sobre, porque encontramos un muro absoluto na Xunta de Galicia, e o digo así claramente, en tema de afrontar con orzamentos claros a loita contra a exclusión residencial, na que, según o informe FOESA, afecta ao 35% da cidadanía galega, pero especialmente definitiva para as persoas en pobreza severa, o imos lanzar este ano. E aí un dos apartados é tamén persoas sin fogar e máis importante que eso, porque é un tema que non, como se chama? Hai poboacións que non quero utilizar linguaxe políticamente que non da guía, ves? Teño que coller a guía. Sin fogar, infravivenda, todo o tema de infravivenda, de poblados de infravivenda, todo ese tema frontal dunha vez, poñelo. Entón, aí sí o imos a traballar. Logo fixemos incidencia específica en tema do Plan de Galego de Persoas sin Fogar, cun grupo ad hoc específico para facer propostas e de seguimento. Como grupo específico non hai de traballar, polo menos nós na nosa rede, pero agora que dixeches o de profesionais, de tal, pois é unha ocasión e as redes sociais o permiten. Pois acaba de crear un grupo en Facebook que se chama Traballadoras Sociais do Terceiro Sector. Pois son un montón de traballadoras sociais de entidades que ao final se agruparon para facer cousas xuntas, traballar, defender o papel. É moi factible empezar a conectar con 4 ou 5, é o que nos permiten redes sociais, empezar a conectar e compartir experiencias do continuo e apoiarse mutuamente no traballo que neste caso é especialmente importante. Gracias, Xosé. Nada, vou facer unha última pregunta, vale? Porque non nos dá tempo para máis, senón nos vamos a ir moito do tempo. Bueno, un comentario de Mariña que é para nós. Moitas gracias por permitirnos a participar nestas xornadas. Estou disfrutando, pero vou facer unha pequena suxerencia para outros anos. Estaría interesante contar cun ou cunha intérprete de lingua de signos para que sexan accesibles. Collemos o guante, vale, Mariña? Gracias pola aportación. E a última, de Eva, nos di: buenos días, me he incorporado tarde y siento no escribir en gallego, pero soy argentina, soy graduada en criminología y actualmente estoy sin trabajo. Hace 2 meses que he terminado el paro. Después de visitar muchas entidades sociales y no conseguir apoyo, tengo la sensación de que la manera de evaluar el riesgo de exclusión social de una persona ha quedado obsoleto. Me gustaría saber su opinión al respecto. Sí, a ver, sí que más que quedar obsoleto, porque este es un tema y ahí es donde noto que mi formación no es la de trabajador social, yo soy de empresariales. Por lo tanto, aquí es donde me tenéis que... No os voy a pedir disculpas, porque ahora me defino como empresario social, por lo tanto es en tal, pero no soy trabajador social ni integrador. Por lo tanto, hablo sí solo de los debates que voy teniendo entre las entidades de la red y las profesionales. Sí es cierto que, más que obsoleta, que también sí es cierto que está el nivel de hiperburocratización. Y eso es lo que implica de aporofobia, de culpabilización de la persona
que accede a los servicios sociales, sí que es cierto que están en discusión y tiene que estar en seria discusión porque está comprometiendo no solo, evidentemente, perjudicando a las personas que lo necesitan, a las personas en pobreza y exclusión, sino que también está afectando a la propia credibilidad de los servicios sociales públicos en los que creemos que el trabajo de lo público y de las entidades que estamos dentro pues tiene que reforzarse. Es decir, cuando al final se confunda personas con hámsters, como hemos dicho antes, cuando al final, cuando va a pedir una ayuda inmediata a servicios sociales y empieza una rueda gigantesca de papeles, de justificación para demostrar que verdaderamente eres pobre y que eres culpable de serlo, que es cómo funciona ahora ese perfil, sí que es cierto que está en discusión. Por lo tanto, en discusión tremenda y evidente y es urgente. Por eso iniciativas nos parecen especialmente importantes como la tarjeta básica, la de la idea de que en 3 días, y como si fueras al médico de la Seguridad Social con una receta que te dice, sí, esta persona está en pobreza, yo digo que sí, venga, pues una tarjeta básica, simplemente con un gesto que lleva 10 segundos, 15 segundos de la trabajadora, trabajador social del ayuntamiento, en 3 días, insisto, puede tener una tarjeta y comprar en cualquier comercio como cualquiera de nosotros. Eso es un antes y un después. Cuando se quiere políticamente, se puede. Por lo tanto, si esto lo llevamos a la RISGA, si esto lo llevamos a las ayudas de inclusión social, si ahora lo llevamos a las ayudas municipales, ahora que se ha conseguido modificar la ley de subvenciones y que no se consideran las ayudas municipales como subvención, sino como prestación, con lo tanto puede ser mucho más ágil el proceso, es factible. Pero por eso citaba Marco da Porofobia la burocratización. Ahí yo os recomiendo, sigue siendo muy recomendable un modelo que se llama el modelo Inclue, que hizo a partir iniciado por la Fundación Immaús en Vigo, de integrar el enfoque de inclusión social desde la participación, desde el reconocimiento. Sigue siendo un referente para mí que vamos a seguir tratar de impulsarlo, donde participaron entidades, servicios sociales, públicos. Recomiendo eso. Después lo ponemos en el chat. Lo ponemos, sigue siendo referente en este sentido, pero es una decisión política, pero que está detrás. Detrás está la culpabilización de las personas que se le obliga a burocratizarse. Bueno, pues muchísimas gracias, José. La intervención ha sido realmente esclarecedora y muy interesante. Muchas gracias por tu ponencia. Y vamos a hacer entonces ahora un descansito. Volvemos a las 11:45. Si queréis ya no salgáis bueno,